Bueno, sí quería pois que nos dixera aquí a toda a corporación. Bueno, hai unha denuncia pública dun uso que entendemos tamén neste grupo que non é o máis adecuado de ter un grupo de emergencias que as súas labores están ben definidas cales son. Neste caso falo dun acto nunha comida ao PP que fixo en Sanguiñeda e se ocuparon pois varios servicios de emergencias, neste caso de bombeiros. Quería que nos explicara cal é ese protocolo de seguridade que dice vostede que ten todos os eventos bueno, nese punto tamén que nos diga cales son, que nos defina cales son realmente as funcións deste servicio de emergencias de bombeiros. Que máis? Xa que entendemos que o servicio público... Que rogos e preguntas, maestro? Xa que entendemos que... Non entende nada. Le estou dicindo que rogos e preguntas ten. Isto non é un debate, Roberto. Non é debate, non estou... Cale o rogo siguiente que xa mo fixo, que lle conteste todo eso de emergencia. Mire, eso sí, o siguiente rogo. Yo le pido que fala igual que fala con o meu compañeiro que non me interrumpa,